son Rubén, estudante de Enxeñería Agrícola e Agroalimentaria no Campus Terra de Lugo, da USC. Dentro deste grado, os dous primeiros anos son comuns a todos os estudantes. En terceiro e cuarto curso podes elixir entre 4 especialidades. Estas 4 especialidades son Industrias Agroalimentarias, Hortofruticultura e Xardinería, Mecanización e Construccións Rurais e Explotacións Agrarias. Eu escollín Industrias Alimentarias, debido á multitude e á importancia destas en Galicia, como por exemplo son a láctea, a vinícola ou a cárnica. Animaría a calquer estudante a que viñera ao Campus Terra, xa que ofrecen múltiples opcións de ocio nun entorno natural e mellorable.